A Xunta vén de licitar a rehabilitación integral do CEI Praia Xardín cun investimento de máis de 1,1 millóns de euros. Unha obra moi demandada que permitirá mellorar as instalacións dun dos colexios máis antigos do municipio. A Xunta de Galicia licita a rehabilitación integral do CEIP Praia Xardín, en Boiro, cun investimento superior a 1,1 millóns de euros. Trátase dunha obra moi solicitada polo Concello, que se executará ao longo deste ano 2026 e que permitirá mellorar de maneira notable as condicións do centro educativo. O alcalde de Boiro, José Ramón Romero, destacou que é unha actuación longamente esperada e froito do traballo continuado co goberno galego. Pois a verdade é que é unha obra moi esperada, unha obra que levamos traballando ca Xunta de Galicia, pedíndolle á Consellería de Educación a rehabilitación integral do CIP Praia Xardín. Recén entrado xa empezamos a traballar ca Consellería e, e ao final, esa petición, eu creo que de forma reiterada, ano tras ano, para que se levaran a cometeran esas obras, pois vai se ver efectiva dentro deste ano, non? Segundo explicou, a Consellería de Educación atópase xa en proceso de licitación e a previsión é que os traballos comecen unha vez remate o curso escolar. Neste momento a Consellería está en proceso de licitación desa obra. Nos próximos meses adjudicará esa obra e entendo que unha vez finalizado o período escolar empezarán xa con esa obra e espero que a teñan finalizado ou casi finalizada de cara ao próximo curso. Confíase en que a reforma estea rematada ou moi avanzada de cara ao próximo curso, tendo en conta o estado das instalacións. É o dos colexios máis antigos que temos, dos colexios con maior número de deficiencias e a verdade é que é unha obra moi necesaria. A actuación inclúe melloras na eficiencia enerxética, no illamento térmico e na renovación de cubertas, fachadas, iluminación e carpintería exterior. O alcalde quixo tamén agradecer á Xunta a posta en marcha do proxecto, sen esquecer outras necesidades pendentes. Obra que se vai a 1,1 millóns e é unha obra que, insistimos moitísimo a Consellería que se puxera máis a obra e, gracias a Dios, pois vai ser unha realidade. Dende aquí, darlle as gracias á Xunta de Galicia por esta obra e que sepa que temos outros colexios que tamén teñen outros deficientes e que seguiremos pedindo para que os nosos nenos e nenas teñan un nivel de calidade educativa dentro dos parámetros bons. A rehabilitación do CEIP Praia Xardín forma parte do Plan de Nova Arquitectura Pedagóxica da Xunta de Galicia e súmase a outras actuacións educativas previstas na comarca ao longo deste ano.